Os pobrenses terán ocasión este sábado de asistir a un festival inclusivo e solidario. O Diversidade no Rural achegará ata a pista deportiva de San Isidro de Posmarcos a proposta artística da Asociación Potenciemos, na que actuarán o Grupo Ensamble do Conservatorio de Música Profesional da Coruña e o Grupo de Teatro do Centro de Atención á Discapacidade da Pobra. O Grupo Ensamble Superarte do Conservatorio Profesional de Música da Coruña tocará 12 cancións de temas diversos. E o noso grupo, o Grupo de Teatro do Cá, bailará unha canción que se chama A Guerrilla da Concordia. E para terminar o acto fará unha performance sobre a guerra que se titula O meu amigo José. Ademais, a vertente inclusiva destaca o carácter solidario da iniciativa, posto que permitirá recadar fondos en favor de Ucraína. A entrada será de balde, pero os asistentes poderán aportar os seus donativos. Este festival tamén nace pola gran solidariedade que teñen estes nosos rapaces, porque falando con eles, cando xurde o conflito ucraíno, pois eles decían que tamén lles apetecía non facer algo para contribuir, entón que mellor cousa que unir solidariedade con arte e así crear este festival solidario. Eu, sin máis, convidar a todos os veciños, decir que desta vez nos apetecía, porque así creemos que leválo o que é a zona rural, entonces animar a todos que acudan o sábado a partir das 7 á pista deportiva de San Isidro. Esta actividade conta co apoio económico da Deputación da Coruña.